Chavaliño, imos cara ao muiño. Pero si están aí as nenas e nenos de Ribadumia. Ei, amiguiños, que tal? Xa sabedes quen son eu, verdad? Sí, o señor Apalpador, o señor Pandigueiro, Apalpabarrigas, o señor Máxico do Nadal que traía castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame, porque había fame no país. Dende as montañas do Caurel, dos Ancares ou das terras de Manzaneda, chega un ano máis a Pontevedra. E este ano pídevos un favor, que agasalledes Nadal en galego. Agasallar verbas é posible, pero verbas inzadas de vida. Por exemplo, muiñeiro, muiña, muiñeira, muiñar, auga, pedra ou tamén salgueiro, amieiro, buxo, teixugo, donicela, fervenza e sobre todo que defendades as verbas. Hai que cuidar a terra, hai que cuidar da natureza e tamén da saúde. E xa sabedes cal é a recomendación do apalpador pa saúde? Man na barriga cada un na súa e apalpa barriga son. Apalpo a barriga ca miña man e traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura, moita leituguiña, cenoura, moita mazá, moita ameixa, cereixa e tamén moitos caldiños, moita saúde. E tamén hai que alimentarse de contos, e o apalpador sempre trae un contiño. Este sobre as árbores. En principio eran as árbores, os freixos, bidueiras, teixos, aciñeiras. O amieiro, estamos por baixo dun amieiro aquí en Ribadumia. E despois chegaron os humanos. No principio conviviron. Nós éramos sombra, as árbores, e os humanos poesía como Rosalía. Mais algúns humanos portáronse mal, taláronos, cortáronos, ensuciaron, tirando lixo no río, tirando lixo no monte. E as árbores choramos, ata que un neniño, e máis unha neniña de Ribadumia, quedaron dormidos debaixo dun amieiro da ruta da pedra e máis da auga. O amieiro entrou no corazón e cando despertaron decidiron plantarse. E xa non eran humanos, eran árbores. E cando a xente paseaba por este sendeiro tan fermoso, ollou para eles e todo o mundo decidiu plantarse. Pero plantarse en contra das guerras, da violencia de xénero, dos incendios, do lixo, en contra de todo o que destrúe a nosa terra. A ese tempo chamámoslle esperanza, que é o que vos desexo eu. Pero a esperanza sempre gosta de bailar. Estamos no muiño, imos muiñar con este instrumento máxico que chámase peitoque de madeira de teixo. A muiña, a muiñeira, naceu no muiño, ca auga. Imos alá. Lembrade, amiguiñas e amiguiños, que eu, o apalpador, máis o seu burro, Lío Lor, sexan vos bo Nadal e feliz Ano Novo. Escoitade o son da auga, na ruta da pedra e da auga. Saúdos!